Ola, son María do Mar Alonso, veciña de Vilaseca. Son diplomada en Relacións Laborais e actualmente exerzo como técnica en Recursos Humanos. Preséntome como candidata por o BNG de Trasmiras para liderar, xunto con este equipo maravilloso de mulleres e homes valentes, o cambio real e definitivo para o noso concello. Trasmiras esmorece día a día cas deficientes políticas do actual grupo de goberno. Políticas basadas en falsas promesas e proxectos que resucitan cada 4 anos sempre con fins electorais, pero que nunca se cumplen. Basta xa de deixar morrer o noso rural. Basta xa de deixar morrer as nosas aldeas, olvidadas e esquecidas. Os que vivimos en Trasmiras queremos seguir vivindo aquí, en condicións dignas, con servizos dignos. Precisamos xente que queira traballar, esforzarse e loitar por o noso concello, dotalo de ideas xoves, revitalizadoras, novas e frescas. O día 28 de maio temos unha cita. É moi importante que apostedes por nós, por o BNG de Trasmiras, porque o pobo é quen máis ordea e decide. Escollede ben, porque desa decisión dese día vai depender o futuro do noso concello os vindeiros 4 anos seguintes. Así que non te quedes atrás e aposta polo BNG de Trasmiras. Moitas grazas e un saúdo.